Ola, eu son Paula e isto é As Cousas de Pau, un videopodcast de tecido en galego. Neste vídeo non che vou ensinar a calcetar, aquí veño eu a esbardallar do que me gusta, a presumir do que teño feito, a ensinarvos o que estou facendo e a reflexionar sobre o que podo facer no futuro. Como vedes, evidentemente non estou no meu despacho onde adoito gravar, porque o ordenador non me vai, e dixen, mira, xa que se vai ver unha diferencia de imaxe e de son, porque se vai ver porque non estou gravando ca cámara do ordenador, ca webcam que conecto ao ordenador, senón que estou gravando ca tablet, e dixen, pois, que se vai notar diferencia, que se nota diferencia de todo. E vinme pa sala a gravar. Entón, estou gravando isto ás 9 da mañán, está moi nublado, chove, puxen aquí un foco potentorro, xa me empezan a chegar mensaxes. Vamos a silenciar isto. Ui, perdón, que movín. Que perdín o que estaba dicindo. Eso, tiña que ter grabado a semana pasada, pero a vida non me permitiu facer iso. E como hoxe xa é 14 e mira, gravo, porque senón ao final deste no capítulo de novembro xa é en decembro. Entón nada, vou ser rapidiña porque tampouco é que teña demasiadas cousas que fixera. Vale, rematados durante este mes, deixamos coller a libreta porque a memoria, para non esquecerme de nada. E rematei o colo este que empezara con restos, con Drops North, que acabo de ver que non rematei este, bueno, da igual. Nada, con Aster Stitch, Drops North, e este punto faise en 2 voltas. O sea, nas primeiras 2 voltas falo ca cor de base, e nas segundas 2 voltas, na terceira e na cuarta. Faz o que é a flor en sí. Primeiro faz en color de base 2 voltas en punto bobo, se estás en plano, pois faz unha volta do dereito, e a seguinte de volta fala tamén do dereito, se estás en circular como a min, pois faz unha volta do dereito e a segunda ao revés. E despois, para formar a flor, o que faz son puntos enlongados. No fío, cando sacas o punto, en vez de facer unha volta sola, pois faslle 2, e así tes un punto máis longo. É un punto enlongado con 2 voltiñas. Entón, son múltiplos de 6, a flor son 5 puntos e un punto deslizado, 5 puntos e un punto deslizado, entón os puntos teñen que ser múltiplos de 6. Entón, o Aster Stitch faz 5 puntos enlongados do dereito, deslizas un, sen calcetar co fío por detrás, 5 puntos enlongados do dereito, e así hasta o final. E despois, na segunda volta, eses 5 puntos enlongados, o que faz é calcetalos xuntos, faz unha hebra, volves a calcetalos xuntos, faz outra hebra e volves a calcetalos xuntos. Desta forma volves a ter 5 puntos na agulla, porque se fixeras simplemente calcetalos xuntos, porque darías de 5 pasarías a 1. Pues entón, facendo esa hebra e volvendo. Os puntos enlongados danlles que van para aquí, para o centro. Espera, que está do revés ou do dereito. Non, está ben. Estou volvendo ensinando. Eses son os puntos enlongados e eses son os puntos que se fan sobre eles. E nada, o que é curioso, claro, é que ves este o inicio de volta e o ter ese punto deslizado entre as flores non se nota o escalón que hai entre voltas circulares. Sabes que entre voltas circulares non estás traballando en voltas, senón en espiral. Entón, o último punto sempre queda un pouquiño por encima do primeiro que fixeches nesa volta. Pero aquí, o estar o punto deslizado non se aprecia, case parece que están ao mesmo nivel. Moi curioso, moi bonito. Non sei se vale a pena que o escriba, porque é faciliño. Pero eso, faltame rematar esta hebra, porque as outras teño rematadas, lavalo, e despois xa cortarei as hebras. Vale, seguinte que teño rematado, o Winter Bulbs de Mimosa Café Lanar, que o teño aquí, que vos lo ensinarei con calma cando publique o patrón, pero xa, pois é que é unha preciosidade, é unha nube, porque Dropser é unha nube, non pesa nadiña.
E outubro significa o encalde Westnitz, que aquí o teño rematadiño e lavadiño xa. Non me quedou alguna hebra fijo sen cortar, porque tiña tantísimas hebras. Bueno, a primeira pista que vos ensinei no capítulo anterior eran estas cunchas. Despois están as voltas curtas con estas ondas, que gustoume moitísimo facela. Esa era a pista 2, sí. A terceira pista constaba dos rombos arlequinianos estes e das parte, que non sei se vai ver moi ben, sí, das liñas trenzadas, que é unha combinación de puntos deslizados e de outras voltas. E, por último, as 3 liñas de brioche, que fixen as 3, que me gustou un montón. E nada, aquí o tedes no seu esplendor. Neste cámara non vos lo podo ensinar enteiro, non me podo mover tan fácil, vou estar sentada no sofá. Pero son case 3 metros, eu creo que son ben 3 metros, porque non o estirei cando bloqueei, simplemente o puxen sobre as planchas e non tirei del para nada, simplemente para endereitalo. Pero sen estirar del, xa medía 2,70 e estirando isto chega a 3 metros. É unha pasada. É unha pasada. E nada, se recordades, eu baixei un poquinho a agulla, sempre pide 3,50, eu sempre fago con 3,25, porque sempre teño medo de que estire demasiado. Entón, aínda así, se o fago ano que ven baixo a 3. Vai quedar moito máis denso, non vai ter a caída que pide el, sí, seguramente. Pero é que xa baixándolle medio punto, un cuarto, sigue estando de 3 metros, pois non quero pensar se o chego a facer ca agulla que el pide, canto me diría isto, xa pasaría dos 3. Pero eso, o que non me acaba de entusiasmar, o sea, este é o centro, pero claro, como fai aí esas curvas, non queda no centro. Vedes, as ondas vanme para un lado. É completamente asimétrico. E a min gusta a simetría. Entón, aí estáme fastidiando un pouquiño no ollo. Pero queda moi chulo. Que me parece moi curioso é que eso, que depende de por onde empeces a envolvelo no teu corpo, vas ter un chalo ou outro. É moi versátil neso. No que é completamente diferente por todos lados. Como que chocan moito as liñas curvas cas rectas. E esas curvas, e que as ondas estean só neste lado o brioche vai recto. Onde fai as curvas é onde facía as curvas as propias ondiñas. Entón, claro, non é simétrico. É bonito? Sí. Simétrico? Non. Fastidiame un pouco que non sexa simétrico? Sí. Vale. E deste non sei máis dicirvos. É que xa se fala moito deste patrón. Sempre me sorprende como é capaz de mezclar cousas e que quedan armónicas. Porque ao principio como que choca moito, ti ves isto e ves isto e parecen completamente diferentes, pero velos xuntos e non se matan. O sea, queda ben. A min chócame que non sexa, o sea, que esta liña non vai recta, é o que me fastidia, pero que non queda mal. O sea, fascíname como este home é capaz de mesturar cousas que parecen completamente chocante entre elas e consigue que queden dignas, que queden bonitas. Non, dignas non, que queden preciosas. E a cantidad de cousas que aprendes con el. Sabes perfectamente que vas ter Icor, sí, e vas ter brioche. Pero sempre hai opción para non facer o brioche. Para non facer o Icor, pois non. Comentarvos, o peche de Icor, madre de Dios, o que tardei en facelo. Decidín facelo de 2 cores e arrepentinme aos 10 centímetros
ten en conta que isto mide 2,70 metros e o borde ainda fai así, entón isto non o vou medir, pero 4 metros de aigua son pechando e cambiando de cor. A repetimos 10 centímetros. Cando lo dixen, queda moi bonito, pero estáme contando a vida. E tardei moitísimo en facelo. Moitísimo. Vale. E así os rematados. Non teño nada máis rematado. O colo, o xersei que xa vos lo enseñarei ben en xaneiro, cando saque fotos bonitas, e Laura xa publicou o patrón. E o encal, que teño en proceso? Pois teño aquí a chaqueta, a Step by Step cardigan de Florence Miller. Mira que leo dereito. Que teño, xa cortei a sebra abaixo do corpo, que xa cheguei ao longo que pide, e fixen estou cas mangas, os teño en tupito, para iso. Bueno, non é o mellor sitio para ensinarvos. Teño cortado xa o longo que quero. Están aquí as hebras aínda unidas ás mangas, porque creo que as vou facer un poquinho máis. E nada, teño o oso da cadeira aquí, entón chega o oso da cadeira. Ahora faltame engadirlle, ir comprar unha lag que sexa do mesmo tono para facer elásticos, tapetas e os elásticos do puño. E isto, non sei se facer un par de voltas e facerlle algún aumento, sí, disminución máis. Teño as disminucións que ela manda, pero é que o vexo moito. O sea, vai como encoller moito aquí. Vai quedar moi, non sei. Estou aí valorando, pero nesta estou. Que neste mes, bueno, non queda moito de mes, pero sí, se vou pola la que me fai falta, neste mes teño. Vale. E isto da Step by Step, que recordades, é cunha la que merquei en Madrid, en lana Selgato Negro, que parte dixome, compra 4, non sei que te vai facer falta. Eu, con 3 chégame. E a verdade é que me chega con 3. Era isto. O cuarto siga ali na bolsa sen ovillar, e que me chegaba con 3. Pero a tipa dixo, non che vai chegar, non sei que. En plan, que eu son estreita, son pequena, non chego a 1,60 m. Que estou a 1,58 m, 59. Son pequeniña. Non chegame perfectamente 3. É que eu fago un xersei e chegame con 300 gramos. Se lle dou un pouco máis de holgura, pois é que necesito 320, 3... Pero que depende. Se eu fago axustado con 300 gramos, dame perfectamente. Teño controlado eu. Aparte, é que esta chaqueta, o fío era... rinde bastante. Bastantes metros para o que pesa. E eu sabía que con 3 me iba a chegar, sobre todo se metía os puños e os elásticos no outro. Collín máis, sí. Que vou facer con el? Pois seguramente un gorro ou calquera outra cousa que me dá pa... Estaba pensando nunha capucha bufanda. Podería quedar bonita. Bueno, xa verei. Vale, e hasta aquí... Ata aquí a chaqueta, Step by Step, de Florence Miller. Que máis estou facendo? Recordardes no caminiting fun cun amigo que ten unha sorte tremenda, tocoulle un par de novelos e xa non sei, unha agulla, xa non sei que colleu. E collera uns novelos de Drops de Rowan Soft, Felted Twist. Mestúranse máis cousas. Felted Twist de Rowan, neste azul precioso. E monteille este gorro. Que, nada, o único que fixen foi montar 120 puntos, porque eu teño na cabeza que hai un gorro de pulsojo que son 120 puntos. Tengo que miralo, porque eu creo que estou facendo ese gorro sen darme conta. Eu creo que é ese. O Elastic Beanie... non sei que. Bueno, se se corresponde, pero eu creo que son os números tal cual. Son 120 puntos e é un elástico 1 por 1.
porque neste tipo de fiado, ao ter tweed non sabía, porque ten bastante variación, se facía trenzas ou cousas e se iban ver ben, porque ten bastantes pintiñas. Se fora un tweed máis suave, que fora moi puntual, eu sei que as trenzas se ven, pero neste ten moito branquiño polo medio e non sabía se iban ver as trenzas. Entón, estou indo ao básico, que é un por un de 120 puntos, que eu creo que son os números dese de pulso ojo, porque o teño feito bastantes veces. Son os números que teño metido na cabeza. Cando chegue a uns 20 algo, 24, 25, sí, para que teña bastante para dobrar, pois farei, dividirei en 6 ou en 8, seguramente en 6 puntos, e farei as disminucións cada 3 voltas ou cada... sí, por aí. Eu creo que son os números dese gorro de pulso ojo, eu creo que sí. Nada, estou usando 3,5, creo recordar, sí, 3,5. Esta lá creo que pedía un 4, pero quería que quedara pechadiño, porque vai para Centro Europa, entón pois fai frío, entón que lle tape ben as ideas máis as orellas. É por iso que quero que me dé a largo. Ainda me queda outro novelo, pero eu creo que con un pouquiño do segundo xa lle chega. Vale, e isto, o gorro elástico, que eu creo que é ese patrón, pero non estou segura 100%. Vale, e o chaleco de Nadal. Recordades que estou facendo, que metesme na cabeza facer unha chaqueta chaleco de Nadal. E aquí teño o chaleco, que xa teño todo unido. Fixen cadros de árbore branca con fondo verde, de árbore verde con fondo branco. Fixen estas de dúas cores, unhas empezando en granate e outras empezando en branco, e coloqueinos en columnas. Todos o que é fondo branco e que rematan en branco, o sea, que empezan en branco e rematan en branco, todas xuntas, e as outras. E así é como distribuín. E no outro lado mesmo, que fixen como se continuara esa colocación. E na costas, porque xa me cansei de facer cadros pequenos, fixen 4 cadros grandes, tamén seguindo a mesma lógica, pero metiñe unha voltiña para que non fora tanto branco. Tiñe unha voltiña de verde, e o mesmo que metiñe unha voltiña de branco, e estes fixenlle un reborde verde ao final, porque senón, en vez de acabarme en granate, acabábame en branco, e non quería, porque no resto todo empezaba na mesma cor que acababa. Bueno, acababa na mesma cor que empezaba, máis ben. Entón, para que non me pasara eso, puxen yo en verde. E aquí teño o chaleco, que de momento vai así. E aquí vou vos ensinar o que vou facer. Aquí faltanme 2 trianguliños para pechalo o colo desto, para que o pescozo quede máis metido, o sea, para que faga V. Non, tampouco queda mal este escote a caixa, pero eu creo que estou máis acostumbrada a verme en V. Pero eso, faltanme eses trianguliños, o seguinte que vou facer, eses trianguliños. O seguinte que vou facer é pasarlle un remate con ganchillo ao redor do que é toda a sisa. Ou recollo puntos e fago un elástico, nada de 2-3 voltas. Creo que pode quedar mellor. Si, creo que lle vou facer o elástico. Cambio de idea aquí moi rápido. Eso, trianguliños, o remate da sisa, que non sei como vai ser, porque acabo de cambiar de idea. Recordemos, teño o oso da cadeira aquí. Vou recoller puntos e facer un elástico. Que isto é algodón e acrílico de bazar que collín, que é de Melisa, que é o que me gusta para facer bonequiños. Entón é un algodón acrílico que non estira, non ten elasticidade, non me sale a palabra.
Entón, pois, o elástico non vai elastiquear. E nada, é isto, nada máis. Que máis teño? Manta de restos, que intentei facer un directo outro día e foi un pequeno desastre para ensinárvola porque no capítulo anterior olvidárame. Pero aquí vai. Nesta posición non vos la podo ensinar moi ben. Pero xa vedes, a miña decisión no directo, que non sei se escoita siquera porque foi tan desastre que ni no revisei, en vez de seguir así, facendo as liñas que estaba facendo todas, o que vou é chegar hasta o borde. O sea, aquí faltame... Aí non, está do outro lado. Madre mía. O que vou é chegar hasta o borde. Aquí falta o trianguliño pequeno e falta ir pechando os... para ir facendo xa a línea recta que lle queda. Aquí falta o triángulo aquí. Bueno, é que tomei esa decisión, pero xa tiña escollido as cores para a liña, entón pues, estou un pouco a medias. Que non vou para arriba, o sea, avanzo e vou para arriba, pero teño avanzado hasta 5. Entón, pues, nada, quedanme como uns 22 cadrados, creo que 22. Quedan 6 semanas no ano, entón, pues, dame facendo a 3-4 cadros por semana, dame perfectamente para rematalo para decembro. Vale, e con isto que teño en proceso, creo que nada máis. En futuro, teño que facer xerseis de bebé. Bueno, de bebé non, de 3 anos e de 1 ano. Que sempre fago para novembro, decembro un xerseiciño para regalar. Entón, pois teño que facelos. Vou mirar o que teño nas miñas caixiñas, porque seguro que teño algo que poida ir á lavadora. Sobre todo pode 1 ano. Pode 3, pois un pouco máis cuidadosa. Pero dun ano debería poder ir á lavadora. Creo que... que conto de a finais de mes... Perdón polo ruido. Ter publicado o patrón dos sargadelos, do colo gorro enxoval de sargadelos, vai se chamar así, enxoval de sargadelos. Nada, pa finais de mes, máis ou menos. Isto vai ser moi curtiño porque non me sinto cómoda grabando aquí. Eu sei. Bueno, nada máis. Xa rematei con isto. Non me sinto cómoda grabando aquí porque estou acostumbrada a estar no escritorio e faiseme rarísimo estar no sofá. Entón, nada, creo que xa non teño moito máis que dicir. Normalmente, despois do 15 na semana despois do 15 de cada mes fago un directo, pero que isto xa o estou grabando 14, entón non sei se este mes vai haber directo. Non sei. A vida atropella máis veces, entón, pois nada. Nada máis que dicir. Sinto, estou moi precipitado este capítulo, entón nada. Moitas gracias por estar aquí, escribídeme, comentade, nada, vémonos no seguinte capítulo.